También vostede intervirá na seguinte, será a persoa responsable de responder a pregunta 33852 do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia. É sobre as previsións da Xunta de Galicia unha vez executada a sentenza de nulidade de nomeamento de catedráticos de música e artes escénicas respecto á cobertura das prazas que puideren quedar vacantes. Esta pregunta fórmula o Partido Socialista de Galicia a súa voceira, neste caso, a señora Noa Díaz, que ten un turno de 10 minutos. Bo día. Bueno, creo necesario facer unha exposición, primeiro dos feitos, para que poidamos entender a necesidade de respostas urxentes á pregunta que hoxe formulamos. Como vostedes sabe ben, os requisitos exixidos para optar o corpo de catedráticos e catedráticas de música e artes escénicas veñen marcados en primeiro lugar pola normativa básica, non? Que é a Lei Orgánica 2/2006 e o Real Decreto 276 do ano 2007, que é posuir unha titulación de doutoramento ou de mestrado. Pero a Xunta de Galicia, nunha convocatoria que fixo no ano 2018, incluiu a estes criterios, como digo, obrigados na legislación básica, por certo, tamén en todo o resto das comunidades autónomas, unha excepción, o famoso apartado 4.2 das bases, que para acreditar, que dicía que para acreditar a formación, pois, se non se dispuña desa, como digo, desas titulacións, cando menos podía optar a estas prazas quen tivese impartido 4 cursos de docencia nun centro superior de ensino artístico, ou xa nun conservatorio, e ter sido titor ou titora dun traballo final de estudos. Lembremos aquí que un único traballo final de estudos, ou xa, un traballo académico, non de investigación. A raíz desta convocatoria, unha aspirante a ese proceso, unha profesora do Conservatorio de Ferrol, presenta unha demanda que gaña. E así o Tribunal Supremo facía firme unha sentencia que anulaba o nomeamento de 47 catedráticos e catedráticas de Conservatorios Superiores de Galicia que se presentaran a ese proceso selectivo, non, do ano 2018. O que anulaba en concreto o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia en outubro de 2019, casi xa 3 anos disto, era ese apartado 4.2 das bases, que a propia sentenza asume que supón unha discriminación e atenta aos principios de igualdade, mérito e capacidade obrigados. Así que, en consecuencia, claro, lógico, se anulan tamén os nomeamentos de todos os que foran, de todas esas persoas que foran nomeadas e que non acreditaran esa obrigada formación en investigación, cun doutoramento, cun mestrado ou CODEA, co Diploma de Estudos Avanzados. Lembremos, por certo, tamén que logo desa primeira denuncia chegaron máis, que tamén se gañaron. Chegaron máis que tamén se gañaron. Ou sexa, temos que das 105 cátedras que se adxudicaron nese concurso en setembro de 2018, se anulan 47 persoas que deben volver o seu posto de docentes de música e artes escénicas en conservatorios profesionais. No caso de que tivesen un posto, obviamente. Fíxese que dicimos 47 porque, a non ser que hoxe vostede nos diga algo distinto, agardamos a súa resposta. Pese a que Consellería ditaba en febreiro unha resolución a que anunciaba que executaría a sentencia a partir do vindeiro curso 2022-2023, habría un prazo de alegacións para que as persoas beneficiarias desas cátedras naquele concurso, esas 47 persoas, pudiesen acreditar se no momento da convocatoria cumprían ou non cumprían coas condicións legalmente exixidas. Pero claro que nós temos bastante claro que pouca xente cumpriría ese requisito desos 47. Custa pensar que alguén que dispuña desa formación non acredite nese momento inicial da convocatoria, non? Bueno, a cuestión agora é como se vai resolver a cobertura de prazas de cátedra que, eventualmente, despois, agardo que vostede hoxe nos poda dar esa información, que puderan quedar libres, e como se vai organizar o cadro de persoal toda vez que estas persoas, as que se anulou ese concurso, recuperen a súa condición de servizo activo no corpo de profesores, que deberán volver aos seus postos, que hoxe están cobertos. A propia Consellería, nesa resolución do mes de febreiro, 3 anos máis tarde desa sentencia, asume nesa resolución a complexidade de executala, non? Pero certo que foron vostedes mesmos quen se meteron en todo este lío, quen chegou a esta situación, e son vostedes tamén quen deberán darlle cumprimento canto antes. E, por suposto, isto xa tamén é importante, informar co tempo debido do procedimento a seguir para evitar maiores danos, tanto alumnado, que é o primeiro damnificado, como profesorado interino, que siga agardando, como as persoas afectadas directamente por esa nulidade,
que deberán canto antes ver resoltas as súas carreiras profesionais, o seu futuro profesional. Porque, claro, que, por exemplo, que ve acontecer agora con ese profesorado, funcionario de carreira, que tamén participou na convocatoria e que acreditou formalmente, correctamente, en tempo e forma, estar en posesión dun doutoramento, dun DEA ou dun mestrado. Porque aquí estamos falando de 28 docentes que, segundo a propia convocatoria, segundo as bases da convocatoria, por certo, que superaron, teñen todo o dereito a que se lles adxudiquen as cátedras que van quedar desertas. E así queda claro nos puntos 8 e 10 das bases da convocatoria, que non vou ler, entendo que vostede as coñece ben. Pero, non obstante, a Consellería di, ou parece dicir, que non vai proceder así amparándose na sentencia. Eu teño aquí a sentencia e a realidade é que o tribunal nesa sentencia se declara non competente para dirimir este asunto, di que lle faltan datos, non di que non se poida facer, simplemente non entra nesa materia para decidir sobre esa cuestión. E máis, nas respostas ás alegacións formuladas polas persoas denunciantes, os magistrados suxiren que sí terán acceso ás prazas de cátedra nos seguintes litixios. E vostedes saben que van existir estes litixios. Estas 28 persoas afectadas non van parar na súa reivindicación, na súa xusta reivindicación. Así que a nos, claro, nos parece lamentable que non resolvan canto antes este embrollo no que vostedes mesmos se meteron. Por todo isto, e diante do que son evidencias, e tamén diante do que, dende o noso punto de vista, é un acto xusto, o Grupo Parlamentario Socialista nos parece inexplicable a súa cerrazón a aceptar que esas prazas que van a quedar vacantes se cubran con todas esas profesionais que dedicaron boa parte da súa vida a formarse. Xente nova que dedicou toda a súa vida a formarse, que se presentaron a esta convocatoria e que ademais a superaron. Esa é a cuestión. Non se entende un movimento contrario. Nós non entendemos un movimento contrario. Explíquenos como van cubrir esas prazas con interinos e interinas, por certo, con uns interinos e interinas moitos e moitas fora do noso país. Moitos e moitas fora do noso país que nestes momentos, a 2 meses de que remate o curso, non teñen absolutamente ninguna información sobre como van resolver o proceso, sobre cal é o seu futuro, cal vai ser o seu futuro. Sabe vostede que, ademais, vai haber un problema moi serio de exceso de profesorado nos conservatorios profesionais de Vigo, sobre todo no da Coruña. Falamos de que de repente van a aparecer ali máis de 100 docentes en lugar dos que hai agora, pouco máis de 70, para os que non existen tantas horas de docencia. Como van resolver iso? As persoas afectadas, estas persoas denunciantes, botaron cálculos e estiman, e nós tamén concordamos con eses cálculos, porque tamén os fixemos, que se van gastar vostedes 1.260.000 euros, máis ou menos, en anuais, en salarios de profesorado en prazas duplicadas. En persoas que non van ter as horas de docencia que lle corresponderían. E, ademais, tamén deberán contratar, imaginamos, 47 novos interinos para eses conservatorios de música superiores. É inexplicable esta maneira de proceder, absolutamente inexplicable. O lógico, para que non haxe un despilfarro de fondos públicos e tamén para unha boa planificación do curso, sería que esas 28 persoas que superaron ese concurso efectivamente, pero non conseguiron a praza, bueno, porque por diante houve persoas, estas 47 persoas que conseguiron máis puntos por razóns varias, o lógico é que esas 28 persoas accedan a eses postos, deixando así 28 vacantes nos conservatorios profesionais. As matemáticas non fallan. Isto é unha cuestión moi e ademais de primaria, matemáticas de primaria. E claro que o resto, esas 19 que quedarían pendentes, se cubran coa listaxe de interinos. Dende logo, nós non vemos ninguna outra posibilidade. Claro, non queremos pensar que van vostedes facerse trampas ao solitario e crear prazas ad hoc, algo completamente ilegal, vostede o sabe, ou expulsar o profesorado que no seu día conseguiu a súa praza nos conservatorios profesionais por concurso de traslados para facerlle un oco a quen ve agora anulada esa praza de cátedra. Queremos pensar que non van proceder desta maneira.
Paso xa a formular a pregunta, porque aquí o que nos interesa é a súa resposta. Unha vez executada neste curso escolar, parece que a sentencia de nulidade de ese nomeamento de catedráticos e catedráticas de música e artes escénicas do concurso de 2018, como pensa cubrir a Xunta de Galicia as prazas de cátedra que van quedar vacantes. Agardo de verdade que hoxe saíamos de aquí cunha resposta a todo isto, non tanto para tranquilizarnos a nós, como si para todas esas persoas que están hoxe a expectativa do seu futuro profesional. Polo de agora, nada máis. Grazas. Grazas, señora Díaz. Ten a palabra agora o señor Álvarez Bertolo por un tempo de 10 minutos. Grazas, presidenta. Bos días de novo a todos e a todas. En relación coa pregunta formulada, señora Díaz, entendo que pode ser de interés contextualizar o acontecido en relación coa sentencia que afectou o procedimento, a unha das sentencias, que afectou o procedimento selectivo de catedráticos de músicas e artes escénicas, convocado en marzo do ano 18 e resolto nese mesmo ano 2018. As características foron as seguintes: foi un procedimento que se convocou en marzo do ano 18 por un sistema de acceso a través de concurso, só podían participar funcionarios de carreira do Corpo de Profesores de Música e Artes Escénicas. E o concurso resolveuse en setembro dese mesmo ano, como antes decía, e convocáronse 105 prazas. A sentenza do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, que foi ditada o 23/10/19, no procedimento 202/2018, houve outras dúas sentenzas sobre recursos interpostos por outros demandantes cun resultado semellante a este. No procedimento judicial, xunto coa Consellería, personáronse tamén 20 persoas en calidade de codemandados, persoas que resultaran seleccionadas no proceso. A sentenza foi recorrida en casación pola Xunta de Galicia ante o Tribunal Supremo por providencia de 18 de febreiro de 2021 e o Tribunal Supremo inadmiteu o escrito de reparación de recurso. A norma básica estatal establece que no procedimento de acceso ao corpo de catedráticos de música e artes escénicas se debe acreditar, e leo literalmente, la formación y la capacidad de tutela en las investigaciones propias de las enseñanzas artísticas. Pero non di como se debe acreditar eso, o que obrigou as administracións educativas a determinarlo no seu ámbito de xestión. Así pois, a Consellería determinou cal, tal e como lle obrigaba a norma, a forma de acreditar esa formación e esa capacidade. No caso da convocatoria impugnada, señora Díaz, cómpre decir que foi previamente negociada co representantes dos traballadores, incluindo a maneira de acreditar tal requisito, e os sindicatos non se opuxeron á base parcialmente impugnada. Por certo, algún deses sindicatos, como moi ben sabe vostede, está moi próximo ao partido político que vostede representa. Na base parcialmente anulada, optouse por unha solución semellante a doutras convocatorias precedentes doutras administracións autonómicas que, malia ser impugnadas, non foron anuladas en sede judicial. A sentenza anula unha das opcións que otorgaba a convocatoria para acreditar o requisito de formación e capacidade da tutela nas investigacións propias das enseñanzas artísticas. A base cuarta establecía as seguintes opcións para acreditar ese requisito sumariamente: ter o título de doutor, ter un título de máster, estar en posesión do recoñecemento de suficiencia investigadora ou certificado diploma acreditativo de estudios avanzados, ou ter impartido un mínimo de 4 cursos académicos de docencia nun centro superior de enseñanzas artísticas, ou tutelado polo menos un traballo final de estudios ou un traballo ou concerto de fin de carreira. En concreto, a sentenza declara nulo o requisito de ter impartido un mínimo de 4 cursos académicos de docencia en un centro superior de enseñanzas artísticas e tutelado polo menos un traballo de fin de estudios ou un traballo ou concerto de fin de carreira. A firmeza da sentenza tivo lugar en xuño do ano 21. Por oficio, do 14/10/2021, O Tribunal ponse en coñecemento da Consellería o inicio do procedimento de execución da sentencia a instancia da parte recorrente, que se tramita coa referencia ETS 43/2021. O día 10 de febreiro, o Conselleiro
por delegación en min, como director xeral de Centros e Recursos Humanos, ditou a resolución para a execución da sentencia. Na parte dispositiva da resolución recóllese o que segue: executar nos seus propios termos a sentencia 23/2010/2019 ditada pola sección primeira da Sala Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Justicia de Galicia no procedimento ordinario 202/2018, ordenando a su Dirección Xeral de Recursos Humanos para tal efecto como primeiras actuacións. Primeiro, que se revise a documentación que consta nos arquivos da Consellería respecto das persoas que superaron o proceso selectivo convocado pola orden de 20 de marzo de 2018 de cara a verificar que se cumpre o requisito de acreditar a formación e a capacidade de tutela nas investigacións propias das ensinanzas artísticas de acordo co previsto no apartado 1 da base 4. 2. Unha vez identificadas as persoas que superaron o proceso selectivo e que, de acordo coa documentación existente na Consellería, non cumpren o requisito de acreditar a formación e a capacidade de tutela nas investigacións propias das ensinanzas artísticas de acordo co previsto no apartado 1 da base 4, outorgaráselles un trámite de delegacións para poder acreditar que, de ser o caso, no prazo de presentación das solicitudes, tiñan que cumpren algunhas das condicións do apartado 1 da base 4. Logo do trámite de delegación sinalado, identificadas definitivamente as persoas que superaron o proceso selectivo e non cumpren o requisito de acreditar a formación e a capacidade de tutela nas investigacións propias das ensinanzas artísticas de acordo co previsto no apartado 1 da base 4, desde esta Dirección Xeral, por delegación do Conselleiro, ditarase resolución para declarar a que esas persoas resultan excluídas do proceso selectivo convocado pola orden de 20 de marzo de 2018, reintegrándoas ao servicio activo no Corpo de Profesores de Música e Artes Escénicas con efectos do 1/9/2022 e propoñendo ao Ministerio que deixe sin efecto os seus nomeamentos como funcionarios do Corpo de Catedráticos de Músicas e Artes Escénicas. Direille que, revisada a documentación que consta nos arquivos da Consellería, apreciamos que 48 participantes non cumpren o requisito de acreditar a formación e a capacidade de tutela nas investigacións propias das ensinanzas artísticas de acordo co previsto no apartado 1 da base 4 da convocatoria. De acordo co disposto na resolución da Dirección Xeral para a execución da sentencia, se temos notificados os trámites de alegacións a 47 desas 48 persoas. A persoa que faltaría, que fai o número 48, dos que nos consta que non cumpren os requisitos de acreditación e formación e capacidade de tutela nas investigacións propias das ensinanzas artísticas, faleceu, polo que respecto dela non se xestionou trámite de alegación ningún. Decirlle que tamén que se recepcionaron nesta Consellería as alegacións de 39 persoas, o que significa que só 8 persoas non presentaron alegacións. O trámite que estamos a facer nestes momentos é analizar esas alegacións e resolver o que proceda de cara a admitilas ou declarar que quedan sen efecto na selección do proceso selectivo, decidindo a situación xurídica individual de cada persona afectada para o futuro, e facer a proposta ao Ministerio para que deixe sin efecto o seu nomeamento como funcionario de carreira do Corpo de Catedráticos de Músicas e Artes Escénicas. Iniciamos esta fase de análisis de alegacións e resolución pertinente despois das vacacións de Semana Santa, fase que polo número de alegacións presentadas e o volumen de algunhas delas aínda non rematamos. A execución da sentencia eventualmente implicará modificar a situación xurídica de varios profesores, e para evitar prexuicios ao servicio público e ao alumnado, tales cambios producirán efectos unha vez rematado este curso escolar 21-22, decisión que foi comunicada ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia sen que nos conste que haxa resolución judicial en contra. Existen outros 3 incidentes de execución da mesma sentencia presentados por terceiros interesados que reclaman que as prazas vacantes que resulten na execución da sentencia deben ser adxudicadas aos que participaron no procedimento, cumpren o requisito de formación e capacidade de tutela acordado coa sentencia e teñan maior dereito pola puntuación conseguida no procedimento. A Consellería considera que tal pretensión
non pode exixirse en virtude da sentenza, e do mesmo xeito tense pronunciado xa o Tribunal Superior de Justiza de Galicia por auto no que incide de, no incidente da execución tramitado coa referencia que lle decía antes ETC 40/2021. Así pois, de continuarse coa execución da sentenza nos termos expostos e previstos por esta Consellería, no próximo curso escolar, varios postos dos Conservatorios Superiores de Música, ocupados ata agora por funcionarios de carreira do Corpo de Catedráticos de Músicas e Artes Escénicas, quedarán vacantes. Polo de agora, nada máis. Grazas, señor Álvarez. Ten a palabra agora a señora Díaz por un tempo de 5 minutos. Bueno, de verdade, comezo pedindolle algo de respeto por esta deputada que lle está facendo unha pregunta e por esta propia comisión, porque vostede non me acaba de responder absolutamente nada. Teño aquí a resolución do mes de febreiro, que acaba de dar retura dela, e teño aquí a sentenza tamén. Xa, grazas pola súa exposición, pero todo o que me acaba de dicir xa o sabíamos. Prégolle que nos conteste a pregunta, que era moi clara. Que vai pasar, como se van cubrir esas 47 prazas que van quedar vacantes? Eso en primeiro lugar. E en segundo lugar, a nos parecenos inexplicable que vostedes mesmos na resolución para a execución da sentenza suman que van revisar a documentación das persoas, destas persoas, cito textualmente, preocupados polo prexuízo que lle supón a execución desa sentenza. Algo, ademais, que no que nos, dende logo, tamén concordamos. Podemos compartir. Pero que non se comprende, e como non mostran esa mesma preocupación polas persoas que sí cumprían eses requisitos, e que levan 4 anos sen ocupar os postos que coa legislación na man, lle corresponderían. E tamén das interinas e dos interinos que do mesmo xeito levan moito tempo nun limbo sin que lle se resolva esa situación. Así que deixen, por favor, agardo que na súa segunda quenda, nos hoxe aquí, saquemos algo claro, cando menos algo claro, porque senón volveremos preguntar ás veces que faga falta. E é que, disculpen, esta situación é verdadeiramente preocupante. A actitude da Xunta de Galicia é realmente preocupante. Queremos pensar que obedece máis á torpeza que a unha motivación que roza os límites da ilegalidade. Fíxese o que lle digo. Di a sentenza que a Consellería trata de explicar o motivo de incluir ese inexplicable punto 4.2 porque é imposible a exixencia do doutoramento en calquera rama ou especialidade, xa que nos estudios artísticos non é posible porque nunca tiveron ese nivel e que ninguén o posúe. Preguntámonos entón como pasa en outras comunidades autónomas. Por certo, en outras comunidades autónomas na que sí exixían esas horas de investigación, 300 horas en concreto. Vame dicir vostede, como alguén que dirixe un traballo de fin de estudos e, ademais, dá 4 anos de docencia nun conservatorio superior, que materia, que traballo de investigación ten detrás? Di vostedes tamén que aquí non existen estudos de ensinanzas artísticas para conseguir ese título universitario de mestrado. Non, en Galicia non, pero sí que hai noutras comunidades autónomas. Existen en moitas outras. E vostedes sabe ben que a nosa xente galega, precisamente porque non dispón aquí de determinados estudos, marcha fora a formarse. Xente nova que marcha fora a formarse. E nos asombra que vostedes non saiban isto. Apañados estaríamos se non o fixesen. Por certo, na maior parte das veces, con importante esforzo económico e familiar. Así que parece que os seus argumentos pouco peso teñen. Por certo, tampouco, algo que, por certo, manifesta a sentenza para explicar esa irregularidade na convocatoria, que supuxo a perda de tempo de 4 anos para xente moi formada do noso país. Tampouco ten explicación a deixadez, agardemos, repito, que non meditada, coa que veñan actuando en prexuízo das primeiras persoas afectadas, que son as alumnas e os alumnos, como xa dixen, pero tamén ese profesorado que non conseguiu a cátedra a pesar de cumprir os requisitos e eses interinos e interinas que están nas estaxes. Eu quero rematar con 2 cuestións. Primeiro, un rogo, e que informe canto antes. Aquí, se xa vostede non o fai con nós, por favor, informe canto antes a todas as persoas afectadas por esa nulidade do proceso selectivo, incluído, por suposto, os interinos e interinas desas listas de eternidade e sustitución constituídas por resolución do 20 de setembro de 2018, cando se resolveu este concurso, e de como se resolverá a cobertura destas 47 prazas vacantes ou calquera outro movimento que pudera haber. Pero, e acabo cunha suxerencia. A vista dos inminentes litixios que veñen xa anunciados, son litixios que veñen xa anunciados, xa están anunciados, e xa non só apelando ao sentido común, senón tamén, como repito, á legalidade, outorguen 28 desas prazas ás persoas que o merecen, e esas 19 que quedan vacantes, as 19 restantes, cúbranas con esa listaxe de interinos e interinas. E isto é o único que teñen que facer. Dese xeito, ademais, estaríanse racionalizando recursos humanos e económicos. De non facelo así,
Entón, o Grupo Parlamentario Socialista, no Grupo Parlamentario Socialista pensaremos que algo oscuro se agocha detrás de todo este proceso. E non dubide que, cando menos, volveremos aquí a preguntar. E eu, de verdade, pido yo respecto por esta diputada que está formulando unha pregunta que é moi sinxela. A pregunta, se a fixen, é moi sinxela. Por favor, dígame como van un... como pensan cubrir a Xunta de Galicia as prazas de cátedra que van quedar vacantes despois deste período de alegacións. A pregunta é moi clara. Grazas. Grazas, señora Díaz. Quenda agora para o señor Álvarez Bertolo, 5 minutos. Gracias, presidenta. Señora deputada, quero recalcarlle que vostede está faltando a verdade. Non é certo que a Xunta leve 3 anos incumplindo a sentenza sobre as cátedras dos conservatorios. A sentenza foi ditada en outubro do ano 19 polo Tribunal Superior de Justicia de Galicia, pero foi interposto un recurso de casación ante o Tribunal Supremo e non foi declarada firme ata xuño do ano 2021. Polo tanto, e dado que as sentencias non se executan ata que non son firmes, a Xunta non está a actuar con retraso. De feito, como xa lle dixen antes, xa iniciou o proceso para a súa execución. É un procedimento complexo, neso coincidimos os dous, que comeza cun trámite de delegacións ás persoas que poden ver afectada a súa situación xurídica pola execución da mesma. E como xa lle informei, os cambios non producirán efectos hasta rematado o curso escolar para evitar prexuicio ao alumnado. E tamén xa lle insistín en que a decisión foi comunicada ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia sen que conste que haxa resolución en contra. Insisto, a convocatoria impugnada foi previamente negociada co representante dos traballadores, dun xeito semellante a outras comunidades onde non foron anuladas. E respecto sobre a súa pregunta de como pensa cubrir a Xunta de Galicia as prazas de cátedra que eventualmente poderán quedar vacantes unha vez executada de bandita sentencia, decirlle que no curso 22-23 as vacantes que poida haber nos conservatorios superiores dos postos de catedráticos cubriránse coas listas de interino. Nada máis. Grazas, señor Álvarez Bertolo, por a súa presenza nesta comisión e as súas respostas. Continuamos agora coa orde do día. Agardamos a presenza do secretario xeral de Educación e Formación Profesional, José Luis Miralema, quen será quen responda as seguintes 3 preguntas.